así que quizáis cometa algunos erros con esto do galego, que tamén levo só un ano aprendendo. A presentación, aquí está. O meu Twitter é Carmen Grimaldi. Se queredes facerme unha pregunta, podéis utilizar o hashtag o galego é. A miña presentación chamase o galego é, o futuro da lingua galega está no presente. O galego é e non necesita, ademais, de ninguna outra lingua para ser, porque o galego é está presente. As frases que eu escoitei no meu primeiro ano a aprender galego non son moi motivadoras. Eu pidosvos que, por favor, as mensaxes que lanzades para a xente como a min que está a aprender sexan un pouco máis positivas, porque claro, tú chegas aquí, te pos a aprender galego, as frases que escoitas son: o galego cada vez falase menos, o galego é unha invención, o galego está a desaparecer, os rapaces cada vez falan menos galego, e ti dis, pero, por favor, morra ponto. Que digo eu, se o galego sobreviviu a centos de anos de estar case sen documentos escritos, como vai desaparecer agora o galego? O galego agora ten documentos de todos os xéneros: teatro, poesía, novela, hai escritores de abondo. Non pode desaparecer agora o galego. Quizáis o que faga falta é que haxa máis lectores, pero isa é unha guerra que están a loitar todas as linguas nestes momentos. E aproveito esta ocasión que estou aquí para decir que leer é moi bo para as cabeciñas, que por favor lede en galego, lede en castelán, lede en portugués, lede en inglés, en chinés, en japonés, o que queirades, pero por favor lede. Que é o máis importante que eu aprendí no meu primeiro ano? Pois que o galego, a lingua galega, forma parte tanto dos galegocalantes como dos galegofalantes. Que claro, cando eu entereime que había galegocalantes e galegofalantes, que un pouco non sabía moi ben que significaba iso, non? Pero é a semente. A través da lingua galega podes entender tanto a uns como a outros. A mí o galego axúdame non só a entender o galego, senón tamén a entender os galegos. Porque pensades de unha maneira, expresades de unha maneira por mor da lingua galega. E que non quera vexo. Bom, coa cuestión dos galegocalantes, os galegofalantes e todo iso, eu vine e dixen, vou aprender galego, pero claro, despois encontras sorpresas. A frase que máis pasa pola miña cabeza é estes galegos están todos. Teño que decir que o primeiro que eu li en galego foi nas historias de Asterix e Obelix. Pásame o mesmo que a Obelix. Eu en moitas ocasións síntome como Obelix e digo, non pode ser isto. Estes galegos están todos. Por que estou aquí? A miña historia é sinxela. Namoro, el amor, eu son unha romántica. Tamén gustan menos mexillóns, pero que os abaides. Se alguén quere regalarme un mexillón, aquí estou. Eu coñecí nun galego en Cádiz, decidimos vir a vivir a súa terra, e aquí estou hoxe, falando galego. Porque claro, pensaredes, está con un galego que fala galego. Non. Estou con un galego palante. E claro, dixen aos meus amigos, a miña familia, voume ao norte de España. Si ti lle dis a un andaluz que vas ao norte de España, eles, polas súas cabezas, pensan rayos, lóstregos, nubes, nubeiros, escuridades, vas perder o sol, ai non, por favor, xuvia. Entón, eu dixen, hola Mordor, aí tedes o ollo de Sauron. E pensei tamén en Rosalía, non? Dixen, adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nací, dixo a aldea que conozo, por un mundo que non vi.
e aquí estou en Galicia. Fixenlle caso a todos os meus amigos que dixeronme que era moi importante que aquí mantivera a serotonina moi alta. Deronme recetas, de todo, de todo. Fixenlle caso. Un saúdo para todos. Entón, a lingua galega para mí é importante porque vou entender a forma de vida. Teño un decálogo de razóns por las que quixen aprender galego. A primeira enseñoume o meu pai. O meu pai só fala castelán, andaluz e gaditano. El sempre dice que eu son políglota. Cando ti lle preguntas que por qué, el sempre di que porque el se entende con todo o mundo. Eu aprendo galego porque quero entenderme con todos os galegos. Esa é a miña primeira razón para estudar galego. Se queres, podes. Esta frase é unha frase da miña nai que sempre mo di. Cando queres facer algo, tes que querer primeiro. Senón, que ires? Facer algo, non vas facerlo. Por iso quero dicir a xente, esa xente que dame a noraboa, Carmen, eses galegos que me din noraboa, Carmen, estamos moi orgullosos de ti porque estás a falar galego, aínda que uno non fale. Se queres, podes. Só tes que falalo. Eu teño que practicar con alguén, entón falalo. Entender a todos os galegos e as súas esquizofrenias. Vades perdoarme, pero na mitade do ano eu cheguei á conclusión que os galegos sodes esquizofrénicos. Eu estaba con unha rapaza e a rapaza de repente di: eu non falo galego, eu falo castelán. Sabedes eses xogos coas cores que escribes amarillo e o amarillo está en verde e o cerebro fai pois é o movimento que fixo a miña cabeza, non? Eu non vou dicirle a esta señora que está a falar galego. Non podo dicirle que está a falar galego, non vou revelarle o segredo, señora, estás a falar galego. Pero vos, se ti dis que falas castelán, eu non vou dicir nada. E non era retranca, claro, porque podedes dicir, no, que estaba coas retrancas, que non entendes as retrancas, non era retranca, porque acto seguido a señora intentou convencerme de que eu non ia entender a seguinte frase: quero un café con leite e un zume de ananás con unha cana. Claro, isto teño que dicirlo en castelán. Eu a modiño intentei dicirlle: sí que sé. Quiero un café con leche y un zumo de piña. No sabes. Que sí que sé. Quiero un café con leche y un zumo de piña. Que no sabes. Que sí que sé. Quiero un café con leche y un zumo de piña con una caña, con una pajita o con un sorbete. Entón, claro, dixen, pero cal é o problema aquí? É que eu non digo ananás. Iso é unha invención. Claro, quedei pensando, dixen ananás, quedei dramatizada. Esa é a realidade, non? Ananás, etimolóxicamente, ven de ananás comosus. Ananás parécese na forma a piña, que ven de pinus, pinae o froito, piña. E piña e ananás son sinónimos. En castelán, non? Pero en galego sí. Usa a palabra que queiras, pero non pongas peros. Entendiche que era un zumo de piña. Queres dicir piña? Piña, veña. Entón eu fixen eu preguntei o significado da frase a todos os meus amigos e coñecidos de Andalucía que non a escoitaran galego na súa vida, non? A mellor resposta de toda fona de Jaime Nería, que me dixo: piña? Anana es piña de toda la vida. ¿Qué pasa, que allí la gente no va al líder? La cuarta razón, entender os galegos o mesmo o que
falan castelán, non? Por lo menos para que cando o meu galego calante me diga que me quieres, eu non responda te quiero mucho. Eu son unha persoa de letras, gustame moito as linguas, son unha adicta ás escolas de idioma, estou a aprender alemán, que dis ti, para que queres aprender alemán? Non sei, pues aquí estou. Se quero vivir aquí, debo coñecer a súa lingua, porque vou ahorrarme moito tempo en iso de entender os documentos oficiais ou que sexa, estou a facerme un favor persoal a mí mesma. A cultura en Galicia contase en galego, a mí me encantame a cultura, entón, pois... E se teño que facer unha pregunta, a mí que me gusta moito isto da comunicación, se alguén me pregunta en galego, vou responder en galego. Que alguén me pregunta en castelán, vou responder en castelán. Que alguén me pregunta en inglés, vou a responder en inglés. Que alguén intenta preguntarme en alemán, pois a ver se aprendo un poquinho máis e podo responder. Pero a mí gustame quitar os ruídos que haya dentro da comunicación. Isto, a novena, é para mí superimportante porque é a primeira vez na miña vida que eu teño a oportunidade de aprender unha lingua na terra onde se fala. Isto é como un sueño para unha adicta a escola de idioma. E por último teño que coñecer xente, porque o meu mozo é moi chiquiño, pero home, a ver. Eu son unha alofalante e teño poderes. Obstáculos para aprender o galego? Por que? Non. Eu dime conta de que casi soy como Superman, non? Pero dime conta moi tarde que é o que verdadeiramente salva a los alofalantes como a mí. Eu debo o término alofalante, porque eu vengo do máis aló, a Tono Formoso que está por ali, porque eu dixenlle, a ver, Tono, se eu non son unha neofalante, porque os neofalantes son os galegos que comenzan a falar galego de novo, que son eu. Pois sí, soy unha alofalante. Claro, que me pasou? Pois que nos primeiros meses os galegos que eu coñecía, cando eu dicía que estaba na escola para aprender galego, dicíanme, non, Carmen, non tes que aprender galego, non fai falla que aprendas galego, non xe vai facer falta, non xe preocupes, é inglés, sabes inglés? Sempre contestaba, I think so. É moi gracioso de, sabes inglés? O mesmo sei Swahili, non sei. Bom, pasa unha cosa na idiosincrasia dos andaluces que é importante, isto nos salva de moitas, se nos mete en moitos líos, que de repente estás aí e non sabes que está a pasar, pero eres o protagonista dun debate moi serio. É que cando a un andaluz ti lle dis non fagas iso, entón é cando o andaluz di iso teño que facelo. Entón eu quero darlles as grazas a esas persoas que danme eses consexos por fen de mí, claro, porque dieronme moito ánimo para aprender máis rápido aínda o galego. Tamén teño que decir que atopeime con galegos que poucos, non? Que sí que me reforzaban en positivo, non? E que puxeron como un rayo de luz en a que eu denomino a campaña maligna. O galego non serve para nada. Recordo que estaba no medio de todo ese debate que eu non entendía nada, non? E coñecí unha persona moi importante para mí, Xulia Santiso, a directora da casa de Emilia Pardo Bazán. Estaba na sede da academia e ela díxome con moito agarimo: miña neniña, nestas terras falase galego e ti tes que aprendelo. Eu dixe, non, por favor, estou a punto de xorar, a primeira persoa que me di nesto. Sentíme moi ben, de verdade. É doado aprender galego, se sabes como? Sí. A cuestión é como se aprenden todas as lenguas. Inmersión lingüística.
por ser a capa de andaluz e pasar das cuestiones sociais estas que os obstaculizan a vosotros o de falar, pero que a nosotros andaluces non... A Escola de Idiomas é o teu paraíso. As actividades que fa normalización lingüística normalmente son gratis e ali podes falar demais aínda e vas practicando. E por riba vas aprendendo. Eu fixen unha cortometraxe, despois apunteime nun taller obradoiro que chamase Falar galego, coñecer Coruña, que eu pensei, fixeron un obradoiro para mí. En Coruña. A televisión, a radio, a rede son as túas mellores amigas. Si te apuntaxes un obradoiro xa tes que ter por lo menos 3 grupos de WhatsApp, e todos sabemos que pasa cos grupos de WhatsApp, vas per galego atacando durmas. Pide aos galegofalantes que se sigan a falar en galego, aínda que teñas este acento. Quero darlle daqui as gracias a Begoña, que tivo que aturarme durante os primeiros meses falando unha sorte de galego andaluz mesturado con italiano e outras cosas diversas, porque eu cando non sei unha palabra invéntona, é unha cuestión de Cádiz. Gracias, Bego, o inferno tivo os seus frutos, penso que agora se me entende moito mellor. Apóiate en galegofalantes respetuosos. Moitas gracias, Rafa, porque cando me ves triste me dis "Rite, Carmen, rite". E fala, aínda que fales demais, porque malo será, non? A lingua galega necesita masas, e non máis peros. Nada máis de... Noraboa, Carmen, que estás a aprender galego? Non, fala, olvida, esquece todas esas cuestións sociais que tedes, todas esas cosas rarunas, extrañas, só tes que falar, porque ao final é a semente da idiosincrasia dos galegos. O último que quero decirvos é que non sufrades nunca en balde, que se queredes, podedes, e que o futuro do galego está no presente.